A afluencia de turistas durante o verán non se traduciu nun incremento significativo dos casos de coronavirus en Noia. A tendencia de contaxios mantense estable con poucos positivos, a maior parte de carácter leve. Detectados son casos con sintomatoloxía leve ou asintomáticos que manteñen o confinamento nos seus domicilios, salvo un único caso hospitalizado. Eso fai que entendamos que é preciso actuar cas máximas cautelas, concienciar a poboación que tivo un comportamento exemplar a poboación de Noia durante todo o período de confinamento e do estado de alarma, e eu pídolle que manteñan ese estado de responsabilidade, que mantendo as precaucións, mantendo as condicións de seguridade, pois poden, digamos, pasarse esta situación de pandemia nunhas condicións axeitadas. E tamén dende o Concello pois estamos vixiantes, hai un sistema de rastrexo para esas persoas que poidan dar positivo, sempre que se faga ese seguimento e se respete esas condicións de cuarentena e confinamento por parte daquelas persoas detectadas como positivo, pois o risco para o resto da poboación será moito menor. A intención do Executivo é manter esta tendencia e mesmo reducir o número de casos de cara ao outono, dai as medidas de prevención tomadas na volta ás aulas e a incorporación progresiva a determinados servizos municipais como as instalacións deportivas. Acaba de facerse a incorporación á actividade escolar tamén de forma escalonada. Dende o Concello colaborouse cos centros educativos para ese arranque da campaña escolar, habilitando novos espacios, intensificando os procesos de desinfección e limpeza nos centros educativos, facendo un seguimento máis intenso da limpeza nos aseos, nas distintas dependencias dos centros educativos. Así se está facendo tamén con controles de temperatura e con un seguimento dos usuarios nas distintas instalacións municipais, a reincorporación á práctica deportiva, a parte da piscina municipal a que antes facíamos referencia, tamén outras instalacións deportivas nas que se están establecendo uns criterios de aforo, uns criterios de ocupación máxima e tamén establecendo os turnos e os horarios de forma reglada para que non se den situacións de aglomeracións ou de concentracións. Dende o Concello fan un chamamento á responsabilidade individual para poder compaxinar a actividade económica coas normas sanitarias no camiño cara a esta nova normalidade.